Medramos y aprendemos con non por diante, co que non debemos o non podemos facer, con todas esas leis, normas e pautas enunciadas en negativo. E sí, medramos e aprendemos, e cargamos o macuto e percorremos este mundo. Pero, e se mudamos a perspectiva? E se falamos de que sí debemos facer, do que sí podemos acadar? E se dicimos un pouco menos que non, e un chisco máis que sí? Que sí, que somos irmáns e irmás. Que camiñando podemos atopar lugares que nin podíamos imaginar. Que podemos facer o doutro xeito se o facemos unidos. Se somos quen de poñer importante primeiro. A amizade, que sí, que podes xogar. Que se está lonxe e non chegas. O mesmo podemos chegar xun, que sí, que te perdas. Que non pasares, que xa te encontrarás e que habemos vernos de novo nalgúna parte do camiño. E pos vivilo e te preguntar, ¿crees que podemos mudalo?